marineros dos, para marineros dos, para marineros. Para marineros dos, para marineros dos, para marineros. Para marineros dos. Para marineros dos. ¿Qué? Pinto. Sácate-me de diante. Menudo mercenario estás feito. Estás de monejillo hasta teus anos. Pero xa ves o que chama rentable a sociedade cucura que é comigo. Son negocios diferentes, Pinto. Contigo é material, a cucura é espiritual. Espírito de lucro é o que tendes vos. Pero xa che aviso que noutra como na bendición da chalana a mí non me colles, eh? E agora estamos co da campana que se oa 15 millas. Espero que colabores. Si, sí, oh, hei de colaborar. Heime de poñer a 15 millas, e xa vos dixo se se oi. É que fan falta cartos, e a campana hai que pedir a Morón de la Frontera. Morrón é o que tendes vos. Xa tendes as iglesias todas do mundo, con eses demonios de altavoces, e todos que a mesma música. É o que quer o mundo, un idioma, unha moneda, unha religión e unha música. Ah, un idioma, o latín, unha moneda, o dólar, unha religión, a católica, é unha música, esa dos altavoces. Mais ou menos, pero sí. Xa vexo, Cobi, que apostas a cabalo ganador, carallo. Pois comigo non contes. Eu son dos indios, dos irmendiños, dos republicanos. Eu son dos que perden as guerras, pero ganan as batallas. Ainda teño principios. Finales tuveron todos eses, pero xa vexo que a túa listeza non dá pa máis. A vos sodes máis listos, logo. Non tendes nin idea de negocios. Pois se o Vaticano non o sabe, a ver quen. Os outros. Calquera das outras religións monoteístas é má negociante que vos. Mira, os musulmáns teñen o petróleo todo. E os xudíos os diamantes. Ti no meu sitio que facerías? Que facería? Collía as campanas todas do mundo e fundías. Total, xa tendes as nos altavoces. Jova. Porque supoño que a empresa que fai os altavoces algunha relación ha de ter con vos, non? Eu eso non o sei. Ni nos importa, Cobi. Pois as campanas e fundías nunha empresa propia montada por caso que ben se pode comprar en Polonia, que ten enchufe co Vaticano, ou aquí aproveitando a crise en España. Pois sí que ten razón. Hasta non podía valer. Total po que fan. Por aí vas ben, por aí vas ben. E ainda podían comprar os altos fornos de Bilbao. Será por material para fundir. Os judíos e os musulmáns non teñen campanas. Nin as teñen, nin as queren. Mira o que fixo Almanzor que a berengala da Catedral de Santiago. E que fixo? Que fixo? Fundiu-as. E fixo flechas. E con esas flechas matou os cristianos na batalla de Cazorla. Jova. Pero iso xa está perdonado. Ahora temos que facerlle ver que estaban algo equivocados. Pero non somos nós que estamos confundidos. Se quitamos as campanas, facemos como eles. O bronce. Nós quitamos o bronce. Despois podeslle pedir que amplifiquen as campanas e podes escutar tranquilamente a 16, a 20 ou a 30 millas, eh? Vou chamar o cura e imos empezar. És ben listo, che. É que son gallego de pura cepa, pobre. Ah, é dillo ao señor cura que a partir de ahora na sociedade somos tres. É o reparto, xa sabes, toca o 33 con 33, 33, 33, 33%. Non creo que haxa problema. O número 3 e o 33 son xe números moi católicos. Pois sí. E se ves que duda? Dille que ainda teño outro negocio mellor. Pero iso é posible. E cal é? Fume, Cobi. Vender todos os botafumeiros que son maiormente de plata é montar unha empresa que faga o fumo de botafumeiros para vender en spray, pero sin CO2, nin contaminación, nin gases efectos invernadero. Os filigreses, sprays pequeniños. Joder, menudo negocio. E na Catedral de Santiago, que? Eu creo que para a misa das 12 que había de chegar ben un spray tamaño bombone de acetileno. Para marineros dos, para marineros dos, para marineros. Para marineros dos, para marineros dos, para marineros. Para marineros dos, para marineros dos, para marineros.
mariñeros nos. Para mariñeros nos.